Boa tarde, moitas grazas ás persoas que están aquí compartindo connosco esta última sesión do simposio dedicado a Xela Arias. Un saúdo especial á familia de Xela, que con enorme militancia nos acompaña en todos estes actos. Moitas grazas, ademais das persoas que están aquí, as que nos estades seguindo en streaming. Como sabedes, hoxe é o último día. Lembrade que o xoves día 11, pero está todo nas profundidades de internet. Entón, se non estivestedes o queredes recuperar, o primeiro día foi dedicado a vida e compromiso, o día 11, o xoves 18 dedicámolo a voz poética e hoxe é unha sesión que está dedicada a traducción, edición e diálogo con outras artes. Tampouco é que con estas tres cousas sexamos capaces de representar a enorme múltiple personalidade de Xela, mas esperamos que sexa así. Entón, xa con isto voulle ceder a palabra a Belén López Vázquez. Temos dúas Belén López hoxe. Ela vai ser a moderadora e editora de Bahía, entre outras cousas, e xa vai ser ela que presente as tres persoas que temos hoxe para falar no relatorio. Grazas. Bueno, boa tarde, grazas Marilar, gracias por a Academia por convidarme a moderar este simposio homenaxe que se lle fai a Xela Arias e ademais é que me fai tamén bastante ilusión, pero un pouco de responsabilidade, moderar o último día que coincide precisamente en 25 de novembro. Cústame esta última sesión que, digamos, que sería a trayectoria máis profesional de Xela Arias e ademais é que me parece, bueno, parabéns á Academia porque me parece moi acaída como esta trayectoria a muller persoa activista, a poeta e a profesional. Para este relatorio contamos con Manuel Bragado, que foi director de Edicións Xerais de Galicia durante 28 anos, creo, e agora volveu ao ensino como orientador, que nos falará da faceta de editora. Eles, Manolo, digamos que ocupou o espazo que deixou Xela en Edicións Xerais de Galicia, e supoño que nos falará da súa trayectoria como editora. Despois contamos tamén con Ana Luna, traductora, bueno, non sei se mellor, intérprete, profesora da Universidade de Vigo, que nos se centrará na parte da Xela traductora, e finalmente Belén López, a miña tocalla, xornalista, que nos falará de Xela e as outras artes e tamén de hasta que punto foi ou non foi entendida a súa obra no seu momento como muller que era. Dou a palabra a Manolo e nada máis, moitas grazas. Boas tardes. En primeiro lugar, a miña gratitude á Academia Galega por este convite a participar neste foro, neste simposio. A verdade é que tamén hai que, xa por adiantado, parabenizar a Academia e a familia Arias Castaño polo traballo que fixeron ao longo deste ano 2021, nun dos días das letras galegas máis brillantes da última década, e a pesar das enormes dificultades e das circunstancias adversas que como humanidade estamos vivindo.
E tamén a miña gratitude ás palabras agrimosas de Belén, unha admirada colega, e tamén para min pois falar de edición, de alguna forma de falar tamén da miña vida, aínda que neste momento pois estea apartado deste noble oficio. Eu preparei un texto que non vou a ler nada máis que nen algunha das partes, donde pretendo abordar a traxectoria de Xela como editora en Edicións Xerais de Galicia. Vou a falar dun período moi concreto, pero tamén vou a abordar o que entendo que foi a súa formación como lectora e a súa actividade preliteraria, que creo que é, no seu caso, decisiva para facilitar pois unha autoformación que ela tivo pois como moi destacada profesional da edición que foi. Comezo rememorando un parágrafo de Non te amola, o texto que se publicou este ano, que ten pois un indubidable interese tanto como peza de literatura infantil, como especialmente, na miña opinión, polos vimbios co que está construído este texto, que son cos fíos da infancia de Xela. Xela rememora os seus 9 anos que na súa casa os estantes rozan os teitos dos cuartos. Eso quere decir, indudablemente, que era unha casa que estaba inundada de libros. E ese berce de vivir entre libros, moitos deles en galego e en portugués, que ela leu dende os 4 anos, pois probablemente entre todos eles está o celme o seu celme literario, non? Esa atmosfera de unha familia galeguista e dunha familia lectora, pois foi probablemente pois algo absolutamente decisivo, non? E ela foi, na nosa xeración, unha rara avis, porque non somos unha xeración de galeguistas neofalantes dende a adolescencia. Creo que iso é unha constatación, decir, moi frecuente entre os membros da miña xeración de galeguistas. Pero ela mamou o galego como lingua familiar, e isto pois probablemente é tamén outro piar extraordinario de que fose o galego a súa lingua primeiro, e que aos 6 anos xa dominaba tamén como castelán por escrito, non? E iso, pois ese carácter de lectora e escritora precoz, pois xa o vindicaba o seu pai Valentín en el famoso artigo Xeliña fala galego, publicado no libro de festas de Sarria de 1968. Non nos vamos a referir a él, pero sí que constitúe tamén por parte do pai, por parte de Valentín, unha declaración a prol da educación plurilingüe en pleno tardofranquismo. É dicir, este é un texto, a verdade é que en si mesmo pois merecería un traballo en profundidade, porque amosa moitos dos principios educativos, sobre todo de educación lingüística, que son tan necesarios en este momento, esta reflexión, non? Entón, eu creo que ese berce familiar, esa lingua mamada no ámbito
na estirpe dos Castaño e dos Arias tanto en Ortoá como en Mouzós, pois creo que foi decisivo para todo o que pasou despois. E esa competencia galego-falante de Xela non a perdeu nin a agochou cando se trasladaron a Vigo, que eso tamén podía ter sucedido, non? Porque elas, Amparo pode explicar moito mellor que calquera de nós, chegaron a Vigo cando comenzaba a despregarse de forma aínda moi desordenada sobre o val do Fragoso. É dicir, cando fixemos en Vigo o itinerario, seguindo os espazos propios vigueses de Xela, pois moitas das persoas que vieron de fora non sabían onde estaba a Rúa Zamora, non? E a Rúa Zamora, pois, ou a Rúa Barcelona, pois, é un ensanche, digamos, da cidade sobre a aba do Castro, e buscando os espazos do Val do Fragoso, non? E esa cidade, ela representouna en un traballo escolar, cando tiña 9 anos tamén, en un texto que está conservado na Penzol, que a verdade é que é moi bonito, titulou O meu pobo, cando estaba ela na escola graduada de Sárdoma. Claro, e un texto en galego, é dicir, era infrecuente, moi infrecuente en aquel momento, no ano 1971, pois un traballo escolar en galego que comezaba como No meu pobo hai escolas, prazas, mercados, plantas, animais, o meu pobo é Vigo. En Vigo prodúcese uvas, repolo, pescado, millo e moitas outras cousas. A min gustame moito o meu pobo. Ten mar e nil, podémonos bañar, edificios altos para vivir, son casas de novo. Tamén temos o porto para embarcar e desembarcar as persoas e os alimentos. Viva Vigo e o seu porto. Viva. E a verdade é que acerta Xela, porque Vigo é unha cidade portuaria, unha cidade atlántica, pero é unha cidade que sempre o propio Otero Pedrallo dicía que era unha cidade en bisbarra, pois non se esquece de que Vigo non solamente é o casco urbano, sino pois ese periurbano onde se produce millo, plantas, animais e todo o demais. Esta lectura e escrita en galego xa nunca abandonaría, está escrita aos 9 anos, e o mesmo que a lectura, porque ela tivo a fortuna que na biblioteca familiar había os primeiros libros infantís en galego, aqueles publicados por Galaxia, como a Galiña Azul, que ela cita en Nonte Amola, ou tamén pois tiña acceso pois a libros deste carácter como Os soños na gaiola, que publicou Cartonaxe San Miquela e Xoán, pois ilustraron para o autor. Temos aí un debate de se foi tamén na primeira a ilustración apareceu tanto na primeira como na segunda edición. Eu entendo que sí, pero non tuve nunca acceso a esa primeira e xa as posteriores, non? Como tamén Manuel María dedicou o seu Barriga Verde aos Arias Castaño, e os Arias Castaño pois eran os fillos de Valentín e de Amparo, non? É dicir, eu creo que esa vinculación coa lectura en galego é moi bonita e moi interesante para forxar unha actividade preliteraria que levou pois a que no 72 pois obtivera pois o concurso do Facho pola fraga dos paxaros faladores e a fraga leopardicia, que por certo, sempre que teño oportunidade de comentalo, fago en público. Hai unha representación desta peza por parte dos alumnos
da Escola Infantil Xela Arias de Sarria, maravillosa en internet. Son 21 minutos emocionantísimos, das cousas que máis me gustaron, das que se fixeron en este ano, que se fixeron moitas por ventura nos centros escolares, e a verdade é que é unha cousa preciosa. Este texto pode ser considerado o primeiro texto publicado por Xela como tal, porque apareceu publicado no boletín da Asociación Cultural de Vigo do 73, e tamén foi o texto que deu pé á primeira entrevista que lle fixeron a Xela no Faro de Vigo. O Faro de Vigo que tuvo, para Xela, moita importancia. Eu, a verdade, que foi un dos traballos que fixen este ano de localizar toda a súa relación co Faro, e a verdade que tivo bastante fortuna co periódico da casa. En aqueles anos, primeiro como estudiante no colexio de Sárdoma e despois como estudante de BUP no Instituto do Calvario, coincidiron co traballo do seu pai tamén como xerente da editorial Galaxia no período 75-78. O que eu creo que iso tamén permitiu que incrementara o seu coñecemento do mundo do libro galego e o de figuras referenciais neste ámbito, singularmente a figura de Don Paco, a que la cualificou como un bello afable cabelo cano, a quen respetará ao longo de toda a súa vida, mesmo convidando a participar na presentación do seu derradeiro libro Intemperium en 2003, e dedicándolle o poema, o famoso poema Na retina desde nena, que leu en 2002, aquela noite memorable e inesquecible, desgraciadamente, tamén para a cultura galega, porque foi a noite do pasamento de Carlos Casares, no famoso homenaxe que se rendeu a Del Riego. E tamén coñecían en aquel período a figura de Xulián Maure, que daquela era o responsable comercial de Grupo Anaya en Galicia, e quen sería, anos despois, quen a convidaría a incorporarse o primeiro cadro de traballo de Cieos Xerais de Galicia. Anos de adolescencia nos que Xela vivirá experiencias editoriais marcantes, e unha a máis divertida das que coñezo e das que lín, é como a de axudar ao seu pai xunto ao seu irmán Xoán. Xoán sempre estaba ao cabo dela no traslado en 1976 dos libros da Biblioteca Personal de Otero Pedrallo doados a Galaxia dende o piso de Don Ramón na Rúa da Paz de Ourense aos locais da Fundación Penzol, que estarían daquela no edificio donde está actualmente a sede da Fundación. Isto, indudablemente, como na actividade editorial termar das caixas dos libros, como coñece Víctor Freixanes, é moi frecuente, e Belén tamén o coñece. Entonces todos os editores termamos de caixas de libros, e vin este precedente que me entusiasmou para forxala como editora. E despois tamén creo, e xa remato neste ámbito, que ademais da familia lectora galeguista e desta actividade preliteraria, tamén tivo moito que ver para a súa ascripción as excursións e as actividades que organizaba a Asociación Cultural de Vigo, que tamén están citadas nas páxinas de Nonte a Mola, como a visita ás ruínas de Cabeiro, recordadas tamén por Xosé Luis Méndez Ferrín, un dos membros da Asociación Cultural, cando en un artigo en 1977 saudaba a publicación de Denuncia do Equilibrio, o seu primeiro libro de poemas, Ferrín recordaba aquela nena que coñecera nunha excursión ás ruínas de Cabeiro organizada pola Asociación Cultural. Con semellante equipaxe de experiencias editoriais galeguistas, cando decidiu abandonar o Instituto do Calvario para non incorporarse xa a iniciar COU,
Foi cando chegou Xela ás dependencias de Edicións Xerais en outubro de 1980. Incorporouse como oficinista no equipo que dirixía Xulián Maure e do que formaban parte Roberto Pérez Pardo e Manuel Méndez Batán. Para a súa contratación, e isto confesa o Xulián Maure nun texto sobre a actividade editorial de Xela, publicado no libro de homenaxe da Universidade de Santiago. Para a súa contratación, o director da editorial valorou que buscaba, abro comillas, unha persona o máis plurifuncional posible que coñecese ben a lingua galega falada e escrita. Perfil o que respondía moi ben Xela, que por riba, confesa Xulián Maure, era moi boa mecanógrafa. E o 27 de marzo do 81 foi cando se inauguraron os locais de Xerais en Doutor Marañón 10, e Cirela cando foi contratada, pois aínda funcionaba a editorial de forma precaria na rúa Camelias, bueno, pois en un rocho da propiedade de Camino Noia e Xulián Maure, eso teñen contado xa outras veces, pero bueno, eso son interioridades da historia da editorial. Pero sí que o que coñecemos é que na inauguración do local da editorial en marzo do 81 coñecemos perfectamente o discurso que pronunciou Xulián Maure, porque estaba manuscrito por Xela. E a verdade é que eu tive a fortuna de manexar ese documento xa, pois, que está nos arquivos da editorial, e pois a verdade é que é moi bonito, porque en el Xulián acuña o que foi probablemente pois o ideario da empresa que dirixiu despois Luis Mariño, Víctor, e o mesmo que na actualidade o fai Francisco Alonso, non? E é pois con esa idea de normalizar e modernizar o sector editorial en Galicia, abandonando el voluntarismo que ata ese momento caracterizaba a edición tanto de Galaxia como de outras empresas, cunha excepción moi importante, coa excepción de Edicións Castrelos, de Xosé María Álvarez Blázquez, que manexaba outros criterios. É dicir, estes días nos referíamos pois a esos criterios tamén, recordando pois o pasamento desgraciado de Darío Xoán Cabana, que formou parte pois do equipo de edición de Xosé María Álvarez Blázquez no período 71 o ano 75, non? Un pouco anterior a este que estamos ahora rememorando. Pois Xela tivo, digamos, a función en aquel momento de recoller pois as palabras da inauguración da editorial, que se incorporou pois un xerente, don Carlos Blanco, e incorporouse Xosé Guillermo como ilustrador, que é unha figura pois coa que Xela megaría axiña, e isto lembrouno a relación que tivo con Xosé Guillermo en ese poema Epístola Biografía, que lle dedicou en 1993 ao seu mestre artenauta e creador da Fundición Nautilus, que con seguridade depois falará Belén, e xa non vou entrar nesa cuestión, pero é tamén unha serendipia, hai esa coincidencia pois entre ali no espazo de Xerais, pois tivo a nivel creativo moita importancia para Xela. Antes de finais do 81 incorporouse Luis Mariño como director editorial, e foi pois o equipo, bueno, que puxo a andar a editorial como tal.
sin entrar en ir debullando pois, como se foi desplegando ese proxecto normalizador que se pretendía, a editorial, por unha parte, pretendía dar resposta ás demandas de materiais didácticos para o ensino da lingua galega e a utilización da lingua galega como vehicular no sistema educativo, é dicir, que se abría pois, tanto no período preautonómico como xa se foi desenvolvemento no período autonómico a partir da aprobación do Estatuto de Autonomía e da Lei de Normalización Lingüística do 83, pero tamén a editorial sempre tivo outra segunda alma, a parte da educativa, a alma de ampliar o catálogo do libro galego sobre novos ámbitos temáticos, formatos de edición, soportes bueno, pois, eu creo que ese espírito foi o que levou a que no ano 82 Xulián Maure propuxera a Xela que se integrase no departamento editorial, dirixido entón por Luis Mariño, abandonando pois, as actividades bueno, pois, que tiña hasta ese momento de recepción e comenzando a desenvolver tarefas de edición de mesa, que é preparación e corrección ortográfica e ortotipográfica dos textos das coleccións non educativas. É dicir, eu creo que ese sempre foi o traballo esencial que desenvolveu Xela pois, nas coleccións que en aquel momento estaban abertas, que eran Montes e Fontes, que era unha colección de libros de Peto que recordaredes, que con algúns títulos, pois, o primeiro título era o Fuxidos de Memorias dun Fuxido que preparou Víctor, ou aquel dicionario, o meu primeiro, creo que se chama, o meu pequeno dicionario, o meu primeiro dicionario non, que era de Antón Santamarina, que a verdade é que foi o primeiro dicionario ilustrado en lingua galega dirixido aos pequenos, non? Pero tamén participaba na edición de Grandes Mestres, de Extramuros e con especial interés na colección Xabarín, donde se realizaban as primeiras traducións para o galego de clásicos da literatura xuvenil. Son tarefas que Xela compartía coa relación con autores e con traductores. Non podo decir con autores e autoras, como agora parece, non, porque daquela o entorno literario estaba moi masculinizado e eran Xela tiña que lidar basicamente con autores, non? E empezou tamén a representar a editora nalgúns actos de presentación das novidades ou nos debates alrededor de cuestiones educativas e literarias que convocaba a editorial, o que supoñía unha revolución en aquel momento, é dicir, a nivel da dinamización. A verdade que hai moitas cousas que sucederon no ano 82 que ainda están por escribir, pois a editorial como tal organizaba un debate sobre a narrativa galega, sobre a escritura galega onte e hoxe en Santiago, sobre os modelos culturais da narrativa galega en Lugo, sobre narrativa galega e lingua na Coruña, así había recitais poéticos en colaboración co Concello de Redondela, coloquios en Lugo sobre o mundo de Fole. Bueno, había unha vontade pois de apertura e de visibilización para o tipo de edición que se facía. Foi cando se editaron os primeiros cartéis de promoción dos autores, algo que ahora nos parece pois lóxico, non? Pois os primeiros cartéis recuperando, digamos,
no período autonómico, esa tradición pois foron no lanzamento de Amor de Artur de Xosé Luis Méndez Ferrín, ou dos premios recibidos polas novelas de Alfredo Conde, como Memoria de Noa. E este é un período onde Xela ten apenas 20 anos, e hai unha fotografía moi bonita en Samil, de Xela con Luis Mariño, e aparece tamén algún outro compañeiro da editorial para celebrar o 26 de febreiro pois os 20 anos de Xela, non? E os 20 anos de Xela deben ser unha cousa moi bonita tamén para ela, por a parte, digamos, de esa comida que, bueno, saíron a comer a Samil da editorial, porque aquel mesmo día apareceu a súa primeira páxina publicada que lle dedicou a Nosa Terra, toda unha páxina ilustrada por Xosé Guillermo, non? E, bueno, pois me imagino que foi común o desenvolvemento da súa actividade como editora e xa tamén a súa actividade literaria, a súa actividade poética. Entón, creo que foi todo probablemente pois unha pulsión, non? De edición e de creación literaria. Foi no ano 83, cando a editora acadou os 100 primeiros títulos, neste momento pois, entendo que levan máis de 5.000, foi cando se produciu a primeira mudanza na editorial, foi cando abandonou a empresa Xulia Umar e sería ocupada por Luis Mariño, e que entraron pois outras persoas, como Xosé García Crego, Ciro Iglesias e Celia Torres, que, bueno, foron conformando o que o equipo que daría aínda continuidade, por fortuna, a editora pois, nestas 4 décadas. E en aquel momento pois ela xa era unha veterana, é dicir, antes da incorporación destas persoas. Constanos que o 20 de xuño do 83 presentou a colección Xabarín na Casa do Concello de Lugo, no Salón de Sesións. Podíamos circunscribirnos a moitas outras cousas. Foron anos de entusiasmo, pero foron tamén anos, aqueles primeiros, claro, eran ilusionantes, porque los planes editoriais, cada vez a editorial publicaba maior número de títulos, máis diversificados, abordaba novas temáticas, pero tamén foron sometidos aos sobresaltos da intransixencia. No artigo que publicou Celia Torres no monográfico de Luces de maio, dedicado a Xela, recordaba que na editorial se recibiu o Día das Letras Galegas de 1984 unha chamada anónima que decía: «Si no cerráis la editorial esta noche, la romperemos por dentro. Arriba España, viva Cristo Rei». Bueno, pois, daquela, cando o Día das Letras Galegas non fora aínda declarado laborable, pois non laborable, pois pasaban estas cousas, non? É dicir, esta chamada ameazante que sonía o apedramento da fachada por parte de 3 menores que se fixeran o día anterior, pois é un episodio que Xela nunca esquecería, non? Despois houbo, baixo a dirección xa vou acabando, baixo a dirección de Luis Mariño, renovouse por vez primeira o catálogo, creáronse as coleccións como Xerais Narrativa e Xerais Universitaria, das que se ocupou como editora de mesa Xela. Creouse o Premio Xerais de Novela no 84, o Premio Merlín
No 86 comenzouse a editar un periódico de novedades, un catálogo anual e, bueno, detrás de todas estas tarefas, pois tamén estuvo en moitos casos Xelas. Foron proxectos nos que participou e ela tamén foi, bueno, formándose en aspectos concretos da edición e tamén tomando, bueno, pois tendo a fortuna de ser respaldada polo director para tomar algunhas iniciativas, como foi a da publicación en galego dun álbum, que foi un dos primeiros álbuns tamén traducidos da editora, O gato gallado e a andoriña señá, unha historia de amor que foi o álbum publicado de Jorge Amado en 1986, unha obra da que xestionou a cesión dos dereitos por parte do propio Jorge Amado, e como se testemunha pois a correspondencia que estudou a profesora Monse Pena Presas en un traballo pois específico, monográfico moi interesante. E tamén recibiu os primeiros encargos de traducción, como foi un encargo concreto de Amor de Perdição, de Camilo Castelo Branco, que se publicou no 86, ou colaborou co seu pai na edición, na traducción de O Bosque Animado no ano 87, de Venceslao Fernández Flórez. Bueno, a partir de aí podríamos, da faceta traductora, pois xa vai falar Ana Luna, e eu nada máis vou engadir. E xa remato, que foi no 88 a segunda das remudas da Dirección Xeral de Xerais, na que se incorporou Víctor Freixanes. Xela implicaríase como editora na creación de novas das coleccións grandes do noso tempo, Biblioteca das Letras Galegas e Xerais Crónica, ademais da completa renovación das coleccións anteriores, narrativa e universitaria, que foron as coleccións troncais e, por ventura, aínda continúan sendo na actualidade da editorial. En ese momento, no 89, onde se produce unha remuda do deseño da editorial completo, que correspondeu ao equipo do estudio de revisión de Pepe Barro e Xosé Díaz e Elías Santana, incorporouse Miguel Vigo dentro do equipo da editorial, e tamén con Miguel pois compartiría, bueno, pois, a parte de traballos profesionais, o traballo do diseño de Tigres como Cabalos, que Víctor recordará perfectamente. Foi o libro de poemas con fotografías de Xulio Gil, unha edición moi coidada, que tamén levou unha exposición itinerante da que falará pois Belén López como na súa dimensión como artonauta. É dicir, que foronse os fíos, aqueles fíos iniciais daquela rapaza que comezou co seu irmán metendo libros nas caixas para trasladalos dun lado a outro, ou aqueles primeiros textos cando tiña 9 anos en lingua galega. Bueno, pois no ano 1990, cando decide abandonar o cadro de persoal da editorial coa intención de retomar primeiro os estudos de COU e despois o licenciarse en Filoloxía Hispánica no 96, pois xa era, digamos, unha das pioneiras da edición en galego. E remato con dúas reflexións. Unha relativa ao tempo. O tempo non foi un tempo calquera, foi os anos 80. Foi uns anos decisivos para Galicia, como para que volvese a ter certas cotas de autogoberno, e tamén para
que fose recoñecida a súa lingua, e que fose que se foran desenvolvendo as institucións autonómicas. E iso, no ámbito da edición, foi moi relevante e houbo que abordar conflitos moi complexos, como, por exemplo, os conflitos do proceso de fixación da norma ortográfica cos criterios que existían hasta o momento, que a editorial asumiu, Xerais asumiu e defendeu como marca de empresa. E dá que a propia Xela era destacada portavoz e hai que recoñecerlle pois un coraxe e un rigor para facelo pois en un período pois complexo neste sentido. Daquela non existían dicionarios como existen agora, é dicir, agora os editores pois contamos con moitos recursos que daquela pois se estaban desenvolvendo na propia editorial, e non só na propia editorial, tamén houve outras iniciativas lexicográficas moi valiosas, por suposto, pero os criterios do Instituto da Lingua Galega pois eran os que tiñan referencia e os editores pois colaboraban co Instituto, e esta actividade de Xela pois tamén me gustaría que non quedase esquecida. Ela foi moi xenerosa porque na edición de textos alleos procurou idéntica fidelidade e rigor léxico, sintáctico e ortotipográfico que imprimía cando ela retorcía e destilaba as frases das súas traducións ou dos seus poemas. E isto tamén creo que hai que recoñecelo, porque o traballo xeneroso pois xeralmente só valoran quen o recibe, non? Pero tamén era unha forma de estar instalada no mundo da edición, da que todos, de alguna forma, nos sentimos debedores e humildes continuadores. Moitas gracias. Hola, sí. Bueno, despois desta entrañable e exhaustiva presentación dos datos vitais de Xela, que nos presenta Manolo Bragado como foi acotido con todo o relacionado co mundo editorial, e na que presenta a Xela como, diríamos, a primeira editora galega e o seu compromiso coa lingua e o pobo e a defensa da unha normalización, ademais de normativización da nosa lingua. Doulle agora a palabra a Ana Luna, que sería outro chance máis un pouco do traballo de Xela, que é a necesidade da traducción ao galego, falará, e que ela vía como normal, entendo, e necesaria para un pobo que acabe a súa dignidade e unha lingua, que é a necesaria traducción desde outras linguas, o diálogo coas outras linguas, do que Ana Luna é especialista polo seu traballo sempre vinculado á traducción na Universidade de Vigo, ao grupo Buitraga, e nada máis, deixoche aí a palabra para que nos contes algo de Xela. Grazas. Moi ben, pois moitas grazas, Belén, e quero tamén comenzar a miña intervención agradecendo a Academia que contase conmigo para estar hoxe aquí. Para min, a verdade, que un momento feliz, ademais porque é a primeira vez que estou aquí e, vai haber reformas e espero que iso, pois, evidentemente... Grazas. Digo que estou especialmente feliz por estar hoxe aquí e agradezo, por suposto, o convite á Academia e, en concreto, a Marilar Aleixandre, que foi quen me contactou persoalmente para convidarme e teño que, corresponder, como é lóxico, agradecéndolle esa
especial deferencia que tivo comigo, porque teño que dicir, e non é por, digamos, levarlle a contraria a Belén, pero non son traductora ou intérprete, sino que son docente fundamentalmente na Facultade de Traducción, Filoloxía e Traducción, que é así como se chama hoxe en día, na Universidade de Vigo. Levo moitos anos impartindo docencia fundamentalmente dende cara á lingua galega e é no que me sinto moi cómoda e satisfeita e, bueno, espero seguir así ata que remate a miña trayectoria profesional. Si fixen algunha cala no que sería o mundo da traducción, non? Como, bueno, se fixo no seu momento e como fixeron moitas persoas que, bueno, pois que de maneira voluntaria e xenerosa moitas veces tamén pois contribuíron a conformar un corpus de traducións que era necesario nunha altura, nun período moi concreto da nosa historia recente. E bueno, como xa Bragado expuxo con anterioridade, pois todas esas circunstancias, non, que contextualizan un pouco o que sería a miña exposición, pois primeiro agradezolle, non, que o fixese para darnos ese marco contextual que é moi importante e tamén quero agradecerlle pois, que nos fose fornecendo ao longo deste ano tan bonito, deste ano dedicado a Xela Arias, non, con todas esas facetas desta persoa, non, escritora, traductora, editora, poeta, evidentemente, non, e moitas máis cousas, non, das que se falaron aquí estes días e das que se seguirá a falar, espero. A ver, a min o que máis me interesa, evidentemente, é esa maneira na que Xela se posiciona, non? E como se posiciona cando se manifesta, e cando se manifesta, sobre todo, pois sobre o que a mí me interesaba, que era a faceta de traductora. Entón, vou intentar pasar por alto algunhas cousas que xa se comentaron, aínda que están incluídas no texto e vou intentar non ler todo, pero sí a maior parte das cuestións nas que quero facer fincapé. E, bueno, como digo, vou intentar evitar algunhas que xa se comentaron, pero sí quero destacar esa parte, non, que ás veces non se coñece do que é pois esa maneira de contar como é a experiencia dunha traductora e como conta esa experiencia, non, fora do que é, digamos, o seu traballo silente e silencioso e solitario, non, como é moitas veces o traballo da persoa que traduce. Este ano de celebración da figura de Xela Arias non permite, entón, pois, percorrer con nova luz a súa obra literaria e eu estou especialmente feliz porque contribúe a sistematizar a súa obra traducida, a analizar as circunstancias do seu proceso tradutor e a poñer en valor as persoas que traducen. É dicir, isto é, dar a coñecer e difundir a importancia do traballo das persoas que traducen para a conformación do sistema editorial galego, así como para a historia recente da traducción. Tamén a das mulleres traductoras movendo os marcos. Compre lembrar que nas primeiras décadas da democracia, e mesmo aínda na actualidade para o caso da traducción literaria, a de maior prestixio, as mulleres desenvolven o papel de traductoras como creadoras silentes de segunda categoría e para elas competir pola autoridade, pola paternidade dun texto, sempre resulta máis complicado. Isto é facerse ver ou aparecer na cuberta en pé de igualdade coa autoría, por exemplo. María Luisa Álvarez Santamarina, Sabela Álvarez Núñez, Marta Balaguer, Teresa Marcia, María Teresa Barro, Beatriz Carballa, Moncha Fuentes, Rosa María Vilariño, Carme Hermida, Esperanza Mariño, Mónica Martínez Rial, Anisia Miranda, María Victoria Moreno, María Xosefa Senín ou Xoana Torres, entre moitas outras, por veces anónimas, traduciron obra literaria neses primeiros anos da transición, nun período falto de ferramentas, como se comentaba anteriormente, escasos dicionarios monolingües, algún bilingüe castelán-galego, glosarios, estudos gramaticais, manuais de estilo, etc. Mulleres, minoría dentro da minoría. Muller traductora galega, ás que se lles debe recoñecemento.
Xela Arias compartirá en sincronía con todas elas a tarefa de traductora, pero, na miña opinión, a diferenza da grande maioría e aínda que ela escribe dende ben nova, Arias non é unha escritora que traduce, senón unha traductora profesional incipiente que chegará a contar con un significativo volume de traducións. O cómputo, tendo en conta non só os textos literarios, e só en volume, pois atinxe uns 40 volumes de traducción en 20 anos. Unha traductora entre homes traductores, como xa se comentou, que forman parte do canon e do campo literario do momento, como Darío Xoán Cabana, Carlos Casares, Antonio García Teijeiro, Salvador García Bodaño, Miguel Anxo Fernanguello, Enrique Arguindei, Basilio Losada, Gonzalo Navaza, Francisco Macías, Antonio Pichel ou Francisco Pillado, entre outros. A traducción estuvo presente dende ben cedo na vida da poeta e foi un labor ao que lle dedicou moito tempo. A súa obra como traductora, as moitas páxinas traducidas en lingua galega e reescritas por Xela Arias dende diferentes linguas, espazos e tempos de distintos xéneros e temáticas por vontade propia e allea, ofrecéronlle obter ingresos como unha auténtica profesional que non esquecía reivindicar condicións laborais dignas, dicía Perozo nunha entrevista. La traducción no es precisamente de las cosas mejor pagadas, aunque los trabajos culturales y de creación, en el fondo y en la forma, nunca están realmente pagados. Ademais, esa actividade de traductora iría damando o seu compromiso e militancia, formando parte de colectivos como a Asociación de Traductores Galegos, acompañando así os seus fundadores, Valentín Arias, Xulián Maure, Antón Santamarina, Xavier Senín e Antón Palacios. Ou traballando co Consello de Redacción na revista Viceversa dende a súa constitución en 1995. A revista que hoxe pode sentirse orgullosa de contar co premio Xela Arias de Traducción, creado en 2018 pola Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación. Xela Arias foi construtora consciente do momento histórico que vivía, da ilusión que se creaba coa apertura da transición democrática, mas tamén das incertezas que xeraba. Arias emancípase moi nova como traballadora cultural independente, sendo testemuña do que estaba a suceder no ámbito editorial e dando testemuño sobre a súa actividade como traductora. Son tempos nos que aínda están presentes as pegadas da xeración nós, na busca de empatía con un suposto celtismo ou co atlantismo, naquilo que se aceitaba a ideoloxía cultural dos que se interesaron pola traducción, as elites do galeguismo. E na procura tamén da denominada literatura universal, de autoría ou de autores, homes brancos occidentais que se expresan en linguas hexemónicas, que quere anovar a propia con escasa representación da muller escritora. Como mostra, das máis 20 autorías que Xela Arias trasladou ao galego, só 5 delas son mulleres. Un canon patriarcal que xa estaba a ser cuestionado e revisado dende a Festa da Palabra Silenciada. Non se pode entender a traductora sen ter en conta as condicións socioculturais nas que se produce o acto de traducción. A situación lingüística da época, caracterizada por unha forte ilusión interna para unha comunidade que reivindica unha cultura con lingua propia, pero fortemente marcada polo prexuízo sociolóxico e ideolóxico, vai ser esencial para entender os procesos. Na altura deses primeiros anos 80 e 90, a traducción volve recobrar, por unha banda, ese valor simbólico para demostrar a capacidade da lingua para recibir outras literaturas, para que o alleo sexa noso, e, por outra, vaise converter en produto de alfabetización e consumo. Iníciase así a convivencia da denominada fase filolóxica previa a unha fase comercial, da que falou Carlos Lema hai xa case unha década. As palabras que recolle a entrevista que Xela Arias concede a Francisco Gil en 1994 permiten entender o contexto en que se desenvolve a tradutora. Todo idioma representa unha cultura e sempre que hai unha cultura detrás, un idioma é capaz de generar literatura traducida de outro idioma. En esa mesma entrevista, cando se lle pregunta sobre as cualidades do alemán para expresar a filosofía, Arias, axente cultural legitimadora, responde con rotundidade: es propaganda. Repito que es una cuestión de prestigio. Siempre tienen más prestigio los idiomas que representan a las culturas más poderosas. El quichua es un idioma tan competente para la filosofía como el alemán, siempre que alguien filosofe en quichua. A traducción resultaba ser un exercicio de acumulación de capital simbólico y como tal canonizador,
razón pola cal, penso eu, Arias aceptaría retos como participar na versión galega do Quixote. Un Quixote que sairía publicado no ano 1990 na editorial Xuntanza e no que se implicaron un equipo formado por Valentín Arias, Xosefa Fernández, Antón Palacio, Xavier Senín e María Xesús Senín, todo un desafío na procura dun galego do século XVI. Xela Arias, autodidacta traductora e editora literaria de mesa, durante máis dunha década, ou durante unha década en Edicións Xerais de Galicia, será pioneira na escolla e fixación dos criterios ortográficos e ortotipográficos cando non existían ou cando apenas existían ferramentas normativas. Arias comezaba a ser unha profesional multifunción, traductora, revisora e correctora na mesma persoa, que contemplaba as carencias de recursos, ou que compensaba, mellor dito, as carencias de recursos con esa necesaria asesoría do traballo en equipo, un detalle que nunca esquecía mencionar nos seus traballos, nas súas dedicatorias ou nas pequenas alusións nas notas que tiña nos textos traducidos. Sabemos que os primeiros pasos como traductora foron os exercicios realizados coa obra poética de Carlos Oroza xa de xeito profesional cando negocia os dereitos de Jorge Amado, que xa comentou Bragado anteriormente, indicándolle a ese autor que ela será encargada de elaborar a traducción, aínda que logo a revise un especialista, apunta a Penapresas no seu traballo recente. O contexto era, pois, o da urxencia de fixar unha norma que causaba desacordos, pero unha norma sobre a que Xela tiña opinión. É un contexto no que a traducción ao galego priorizaba o coñecemento da lingua termo e non tanto a da orixinal. En unha traducción, di Xela, es moi importante el trabajo con las palabras, más del idioma del destino que del de origen. Es importante saber qué palabras, qué giros, de qué elementos se disponen el idioma de destino para trasladar las ideas del autor. Con 25 anos, a traductora maniféstase a favor de crear unha dinámica de lecturas para crear un corpus, un subsistema dentro do sistema ao que se incorpora e co cal compite, pero tamén para poñer a proba a lingua, incrementar o grau de exixencia de quen escriba, como dicía nesa entrevista que lle fixo Perozo, al introducirse en Galicia traducciones de obras universales, clásicas y contemporáneas, esto, espero yo, por lo menos, provocará en los escritores gallegos elevar su nivel de calidad. Esta puede ser la hora del principio de la gran literatura gallega. Tratábase de artellar un catálogo de textos importados daquela moi dependente do que marcaban as políticas hexemónicas editoriais máis próximas. Pois por iso é tan importante analizar as razóns que motivaron unha traducción no seu contexto histórico como produto dun determinado discurso cultural. Xela Arias foi unha activista con compromiso lingüístico que denunciou os presuizos sen complacencias e inconformista. Ao iniciar a súa trayectoria como poeta, ben antes de que traballase no cadro de persoal de Xerais, temos noticia do seu interese por traducir obra de Carlos Oroza, con quen compartiría recitais e amizade. Tal e como consta nunha emotiva carta que me cedeu a familia amablemente, na que lle envía con data do 22 de 11 de 1984, proponlle a Oroza, máis ben insístelle na necesidade de facelo, publicar en galego a traducción de Cabalum, que logo aparecería publicada en parte en Dorna, na revista Dorna. No mecanuscrito que se conserva, son a páxina, pódese apreciar parte dese proceso de traducción e reparar na coidada atención que a traductora lle dedica aos textos, meticulosa e puntillosa con sentido do ritmo. A traducción é un acto social con máis incidencia nas sociedades periféricas e marxinais que nas que se autoproclaman canónicas, nas que os textos traducidos desempeñan tan só un papel secundario en relación coa produción textual endóxena. Por iso, a opinión sobre o que se traducía en galego podía, e aínda pode, na actualidade, xerar tanto impacto. De feito, cando se orden os medios o debate sobre a necesidade de traducir o castelán ou dende o portugués, a traductora argumenta con convencemento e con criterio, e ao pouco de recoller o premio da tradución da Sociedade da Lingua Portuguesa en 1987, concedido pola traducción de Amor de Perdición de Castelo Branco, declara:
podía parecer que la mía era una labor más fácil, teniendo en cuenta que son idiomas de una misma raíz, con una evolución no similar, pero sí demasiado próxima. Entonces me levanté y dije lo que esto significaba para la lengua gallega como reconocimiento internacional en igualdad de condiciones con otros idiomas. Siempre lo consideraré, por eso, más reconocimiento para el gallego que para mí misma, aunque no voy a negar que este tipo de premio es bueno para reforzar el ego. Arias defendía que traducir do castelán, como traducir do portugués, axudaba a crear un patrimonio que non se podía deixar perder. Aínda que non sempre está de acordo coa inclusión de determinadas obras no catálogo de Xerais, neste caso, Arias participa da necesidade de elaborar un corpus de traducción, como dicía, no cadro de persoal dunha editora con prestixio, unha entidade que dispón de capitán social abondo para establecer unha parte relevante do canon da traducción. Como actante a xente literaria privilexiada na cadea do libro, Arias manifesta un claro interese por se ocupar de autorías vivas e implícase por gusto persoal en traer para o galego determinados textos. De feito, temos constancia de que foi ela a que tomou a iniciativa de dirixirse a Jorge Amado para traer ao galego o relato infantil que xa se citou aquí. Esa correspondencia entre Amado e Arias evidencia o coñecemento da escritora con apenas 20 anos da necesidade de adquirir os dereitos de traducción, así como sobre cuestións que teñen que ver con política editorial de traducción. Ademais do citado conto de Jorge Amado, prestalle especial interese a colección Xabarín, que xa se comentou anteriormente, e que presenta en público con tan só 20 anos a primeira colección de traducións de casi 50 títulos de literatura importada con traducións que ela encargaba e que por veces supoñemos que por criterio comercial entraban no catálogo juvenil. É mágoa que Arias non deixase algunha contribución en Viceversa na que dese conta do seu comportamento traductivo precisamente na sección da que ela se encargaba titulada Traducións Justificadas. Iso daríanos a oportunidade de coñecer en primeira persoa cal era a súa concepción dos procesos, a súa interpretación dos textos desde o seu interior, a súa maneira de traballar, en definitiva. Na súa ausencia, lóxicamente, temos o máis valioso, as súas traducións, e tamén as súas manifestacións paratradutivas, un discurso máis ou menos explícito nos textos ou nas entrevistas que permite obter información metatraductiva sobre o fondo coñecemento que Arias tiña do seu oficio e o pouco que lle agradaban os lugares comuns conformistas. Compre lembrar que na súa relación con obras e autorías alleas, tanto como revisora ou correctora como traductora, tiña que saber convencer co seu criterio. Pero non ignora que a competencia traductora non consiste só en ter competencia lingüística, convencida de que non hai ningunha limitación nas linguas para seren traducidas. E malia ser a norma o que prima no momento, sabe que precisa de todos os rexistros que enriquecerán a cultura de chegada coas súas escollas. Nesa entrevista, non é na entrevista, nun texto de Acuña, di noutra entrevista. Neste momento estou a traducir o galego por vez primeira en edición íntegra nunha lingua do Estado a novela O derradeiro dos moicanos, do escritor norteamericano Fenimore Cooper, un clásico da mal chamada literatura juvenil. É un traballo moi difícil e complexo porque nunha época na que non existía aínda o cinema, o século XIX, o autor retrataba todos os detalles cunha minuciosidade envexable, especialmente no tocante á sensibilidade dos personaxes, os pensamentos e os seus estados de ánimo. É un labor apaixonante e espero facer a mellor traducción posible para que en Galicia poidamos coñecer en profundidade a este grande escritor do pasado século. A tradutora sitúase no centro cando fai propostas, cando acepta retos e toma decisións ante os problemas e dificultades, porque sabe que traducir é unha maneira moi particular de coñecer unha obra e que a traducción sempre é unha intervención. Chámese explicitación, omisión, adaptación ou compensación na terminoloxía das estrategias. A persoa que Xela Arias é noutras facetas tamén o é na persona que traduce, seria, responsable, precisa, rigorosa e honesta. E así o manifesta ela tamén a Arias. Os períodos longos das descripcións en O derradeiro dos moicanos, as metáforas arrevesadas e mailo xeito exquisito e artificial de se trataren os cabaleiros, fai que por veces a lectura sexa estorbada.
Pareceume, sen embargo, contra a opinión de todas as versións ás que temos acceso, de rigor e respecto, tanto para co autor como para cos lectores, traducir a obra completa. Un texto traducido ten a capacidade de expresar a negociación que a persoa mediadora establece entre o propio e o alleo. Esta é a súa característica máis salientable. A ficción da ausencia da tradutora non é o método do que gusta Arias, que rexistra a diferenza lingüística e cultural, eleva ao público lector a cultura do orixinal. Faino nos textos e adoito nas notas e nos prólogos. Un traballo intelectual evidenciado na diversidade de exemplos. Na procura dunhas relacións tolerantes e respectuosas co alleo, Arias utiliza unha estrategia de intervención por veces nas marxes que permite conseguir que a cultura termo acepte a diversidade e as diferentes maneiras de ver o mundo. As palabras que Xela Arias deixa nos paratextos dan conta da súa posición ante unha ideoloxía dominante ao denunciar a censura represora. E unha vez máis, sobre o moicano di: en el caso del moicano, no solo se trata de una historia de los moicanos, sino de toda la teoría de los indios de Fenimore Cooper, presente a través de este libro. Por eso, hay que meterse en la piel del autor, saber qué piensa sobre los indios y cómo explica sus pensamientos a través del libro. Personalmente, no comparto las ideas de Fenimore Cooper. Me parecen poco democráticas, especialmente en lo que se refiere a los indios. Claro que en esa época había todavía un gran debate sobre si los indios debían ser considerados personas. Pero una vez metida en el asunto, la traducción supuso toda una experiencia. Tamén se pronuncia con voz propia e autorizada na introducción e notas de Drácula. Sitúa no seu tempo Stoker e puntualiza sobre a polisemia da novela e o vampiro literario e folclórico. Sobre estes traballos, hai xa traballos realizados este ano e, bueno, eu convido a que vos interesedes polos traballos publicados no libro que acabamos de editar, que leva por título Unha voz, moitas voces, Xela Arias traductora, na que hai traballos de Marilar Aleixandre sobre precisamente a traducción de Drácula e algún traballo tamén de outras persoas expertas, como pode ser María Raimóndez, non, sobre diferentes obras traducidas por Xela Arias e agora, digamos, recuperadas, non, e refrescadas esas lecturas como expertas na materia. Así pois, a tradutora, nada convencional, negouse a ser invisible e defender ideas de fidelidade. A traducción non consiste en ser fiel a un orixinal. Non é un texto secundario nin copia. É un novo texto, unha nova lectura que por veces só se fai visible na traducción. Xela dicía: un traductor es un actor de la palabra, emplea la palabra para interpretar la obra de un autor y llevarla al público lector de otro idioma y otra cultura. El traductor es algo traidor, pero no más traidor que el intérprete de una composición musical o el actor de una obra de teatro. Na carta de presentación para a antoloxía bilingüe de Vázquez de Gay, Queimar as meigas, Xela apuntaba: como de lo que me pagan por mi trabajo, como correctora de estilo en una editorial y mis traducciones al gallego, encargadas o elegidas. Mesmo cando estes proxectos non eran do seu agrado, Arias, inconforme e sen pudor, acollíaos como un reto. A Xela Arias dos últimos anos permítenos anticipar unha profesional autónoma que de seguro procuraría textos á marxe do canon patriarcal, non só na escolla de determinadas voces, senón tamén na maneira de enfrontarse a eles dende un enfoque feminista e de xénero, con todo o que iso implica de reflexión sobre estrategias lingüísticas. Entre esas obras que imagino elixidas pola traductora, entendo que por afinidade e xa fora de ausencias profesionais, Xela aceptou traducir os relatos de Angela Carter e o Ancho mar dos Argazos de Jane Rice para a colección As Literatas coordinada por María Xosé Queizán. Púxolle voz en galego algúns relatos de Gloria Pampillo, así como os versos en prosa de O Splin de París de Charles Baudelaire. Traballo polo que obtivo o Premio Plácido Castro de Traducción a título póstumo en 2004 e agora editado na colección de poesía de Laio Bento, por certo, co nome da tradutora impreso na capa e a foto da autora na faixa publicitaria. Seguro que gozaría a observar dende a súa actitude vital comprometida, reivindicativa e transgresora
como se seguen a ler e a estudar os seus traballos de traducción que abriron camiños, perdón, os traballos de traducción, os seus traballos, que abriron camiños para ampliar os catálogos. Seguro, ¿no?, que gozaría observar como melloraron os recursos e as ferramentas, como se consolidou a disciplina no marco dos estudos de traducción e como se avanzou nas reivindicacións laborais, dándolle voz ás traductoras que comezan a entrar nos libros en pé de igualdade xunto coas autorías. Moitas grazas. Bueno, de novo temos aquí a outra faceta de Xela, a Xela traductora, na que tamén é pioneira, meticulosa, exhaustiva e consciente do seu traballo e do que está a facer e que está continuamente cuestionando e reflexionando sobre o seu papel no mundo e a función que debe facer. Entón, despois destas dúas visións de Xela desde o punto de vista de traductora e desde o punto de vista de editora, Xela como muller pioneira, consciente, que reflexionaba moito sobre o que facía, pois creo que pode ser de moito interese para pechar isto o que quizás sexa a faceta máis arriscada de Xela Arias, que algún problemilla lle causou no seu momento na súa vida, pero que entendo que podería ser para o que estuvera preparada como muller consciente e reflexiva que eran todo o que facía. Por iso, estou realmente intrigada co que nos ten que contar sobre Belén López, en ese papel de a Xela artenauta, no? E a súa relación e reflexión coas outras artes. Tomo como referencia un pouco que comentabas no artigo de Luces respecto ao libro Tigres como a cabalos, do que ela se queixou de que non foi moi ben entendido e que plantexa moitas dúbidas realmente tamén do que buscaba desde esa muller consciente en todo momento co que facía, que ao mellor eso que ao mellor sí que buscaba a confrontación, o choque mental en que nos recibe, non? E que ainda que ao mellor se sentirá un pouco violentada co efecto que produciu na xente. Entón, deixoche a palabra, Belén, a ver que nos tes que decir. Grazas. Moi ben, gracias. Sí, eu creo que sí que quería un pouco provocar, non? Como outras moitas cosas, desobedecer, decía ela, desobedecer. Bueno, que responsabilidade estar aquí hoxe falando de Xela Arias na casa de Dona Emilia, de por riba. Sí. Moitas gracias polo convite á Academia. Moitas gracias a Manuel Bragado, que é o máximo responsable de que este hoxe aquí, que foi quen me convidou a investigar a relación de Xela coas artes. Entón, intesme disculpar, eu vou me apoiar tamén moito no papel. Eu son xornalista de periódico, gustaría meter unha maior capacidade expositiva como Manolo, pero vou me apoiar no papel se me permitides. Entón, vou a ler a intervención e vou empezar por unha cousa da que se falou moito este ano, unha entrevista de Manolo Rivas, publicada na Voz de Galicia no ano 90, no que el lle pregunta a Xela Arias pola súa estética e pola súa poética. E ela responde: se puidese escoller unha reencarnación, sería, sen dúbida, a de Lou Reed en femenino. Esa resposta revela que os intereses da autora, persoais, estéticos e literarios, sempre estiveron conscientemente conectados coas outras artes, especialmente coa fotografía e coa música, como veremos, pero tamén coa arte plástica. Poeta sí, mais non só poeta, nin poeta illada, senón poeta conectada e proxectada, poeta nunha procura incansable por trascender os formatos clásicos. Nesa mesma entrevista, Rivas pregúntalle: non tes a sensación, como outros escritores, de que ante a potencia visual, a fotografía, o cine, o vídeo,
Os libros e as palabras andan en derrota? E a resposta da autora é: creo que os que escribimos estamos moi acostumados a facer as cousas dende o silencio. A plástica, a música, entran moi directamente, conseguen de inmediato un impacto. Entrar nun libro é máis custoso. Un libro pide demasiado, pero hai que rebotarse contra iso. Bueno, eso foi efectivamente o que la fixo, rebotouse, e andivo a procura toda a vida de instrumentos que lle permitisen impactar directamente coa súa poesía. Era unha roqueira, conclúe a súa biógrafa Monse Pena na webserie da Academia A Palabra Esgazada. A poeta mantivo un interese permanente polo diálogo creativo con outras artes. A inquietude artística levou na exploración de outras linguaxes, explica a profesora María Xesús Nogueira na súa poesía Reunida de Xerais de 2018. As posibilidades da posta en escena poética, tamén a importancia do ritmo, algo que lle preocupaba moitísimo, é algo que remoe dende cedo, moi influída, por exemplo, polo que ven nos recitais do poeta Carlos Oroza, que se mencionou aquí xa antes. Isto confirman amigos persoais do mundo do teatro como Abelino González ou Cándido Pazó, que recoñecen ter conversado con ela de xeito informal sobre a relación entre a poesía e o escenario e a posibilidade de levar a dela ás táboas. Pazó a mí mencionou a Federico García Lorca como un exemplo de poeta que trasladou o seu monte de imaxes e símbolos á arte dramática, algo que podría ter moitísimo que ver co interese de Xela Arias e con esas conversas ás que eles fan referencia. Era unha muller profundamente consciente da súa contemporaneidade. Simplemente quería que a súa poesía tamén o fose, e a iso é o que lle daba voltas. Explica González nesa reportaxe que antes mencionei que me encargou Bragado. Xela Arias arte parte da revista Luces do pasado mes de maio. A partir de agora, todas as citas que non especifique de onde veñen son desa reportaxe. Entón, efectivamente, o tempo no que lle tocou vivir, fundamentalmente, ese tempo do que falaba González, esa contemporaneidade, fundamentalmente os anos 80 e a denominada movida viguesa, antes tamén falou Bragado dos anos 80 e da súa importancia, aínda que ela despois preferira mostrarse crítica por veces co movimento e con esa escena. Yo no creo en el estándar de movida que se está ofreciendo, lle di a Perozo no Faro de Vigo no 87, son determinantes na súa teima por ampliar os horizontes da poesía. Aí están as súas publicacións en fanzines, as colaboracións cos artistas gráficos ou pintores e o seu interese manifesto pola música. Todo encaixa perfectamente no universo dunha creadora que construiu a súa obra sobre a cultura urbana, a desobediencia e a liberdade. Creo que é necesaria a desobediencia tanto no íntimo como no externo, por aquilo de non quedarse atoupiñado no que está previsto. Deixou dito nunha entrevista da Radio Galega que agora está recollida no álbum de mulleres de culturagalega.org. Nese contexto, no da movida, atópanse outros encontros como que a autora ten co pintor Pedro Sardiña, que deseña alrededor dun poema dela unha páxina para o Faro de Vigo publicada en agosto do 84, na que os debuxos se funden cos versos. É esa páxina que estades vendo aí. Yo estaba moi pendiente de la obra de Xela. Cuando en el Faro de Vigo me pidieron hacer algo para una edición especial en los años turbulentos de la movida, cogí un poema suyo y lo ilustré. É como o lembra Sardiña, exactamente así. Cando se publica esta páxina, a autora xa publicara en Dorna, en A Nosa Terra, xa mencionou tamén Manuel Bragado esta publicación, no ano 82, os que se consideran os seus primeiros poemas en prensa. Nesta última, segundo el mesmo desvelou nun artigo publicado no número 20 do Caderno de Estudos Xerais da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo, apareceu unha páxina completa baixo o título Un século, un día, un minuto, un nada, asinada por Xela Arias. Os versos de Xela están acompañados por dibuxos de Xosé Guillermo. E así, nesa primeira parte dos anos 80, como dá inicio un dos diálogos máis importantes da autora con outro artista. O seu interlocutor é o citado pintor Xosé Guillermo, creador do concepto co que eu titulei esta intervención, Artenauta. En Denuncia do equilibrio, que publicaría Xerais no 86, o seu primeiro poemario, queda patente esta relación. Denuncio o equilibrio, píntalo ti, escribiría ela despois.
O primeiro director de Edicións Xerais de Galicia, Xulián Maure, cree que a movida, volvemos á movida, foi o caldo de cultivo no que fructificou a conexión entre Xela Arias e Xosé Guillermo. O encontro entre os dous prodúcese na editorial da súa man, que ficha o artista que xa traballara ilustrando libros de ensino para a Naya, que xa traballara con el nesta faceta, e a filla do seu amigo Valentín Arias, según el mesmo recorda, cando quiso deixar de estudar, levouna tamén para Xerais. Desta maneira que os dous creadores coinciden no lugar de traballo, onde descubren que, a pesar de pertencer a xeracións completamente diferentes, se entenden ben. O pintor vigués é o encargado da portada e do coidado deseño do primeiro libro da escritora, Denuncia do equilibrio. A súa conexión creativa con Xela Arias irá máis alá. El asinará cando menos 2 retratos da poeta. Un deles formará parte dunha exposición na Casa da Cultura de Vigo e ilustrará unha páxina do Faro de Vigo no 83, e ese retrato en azul que vedes aí na imaxe, que cando se publica no Faro vai acompañado dun comentario do poeta Carlos Oroza de novo. Celebro estar en el acontecimiento de tu poesía, é o que escribe Oroza sobre Xela. E Xosé Guillermo ilustrará tamén algunha das páxinas do fanzine Catarsis. Ela, por outro lado, escribirá un poema, entre outras cousas, escribirá un poema para un dos seus catálogos. Desta relación dan conta tamén as colaboracións da autora na publicación Glu Glu, da Fundición Nautilus, fundición, gustaballe moito insistir, fundir, un colectivo artístico posto en marcha polo mesmo Xosé Guillermo. Aí tedes unha das páxinas a de abaixo, a que pertence a Glu Glu. Confirma hoxe esta conexión entre os dous creadores Maruchi Blanco, que foi compañeira de Xosé Guillermo. Ela díxome, tiñan unha relación moi fermosa, de profundo agarimo. De algunha maneira potenciábanse un ao outro. Blanco é a que conserva hoxe estes periódicos discontinuos, así lle chamaban, de Nautilus, nos que os textos e poemas de Arias se entrelazan coa obra de Guillermo. No número 1, publicado no novembro do 93, a escritora publica, xa o mencionou tamén Manuel antes, Epístola a Biografía, onde debulla polo miúdo, en 2 partes, a súa relación con Xosé Guillermo. Apareces ti, que dun trazo debuxas figuras enteiras, que pintas e pintas e pintas. As palabras de Arias confirman a conexión íntima co pintor e a importancia que tivo na súa traxectoria. Roubáchesme 3 poemas, pintáchelos e vinos nun xornal. Tírasme ao mundo, e agora que? E aí mesmo é onde escribirá Denuncio o equilibrio, píntalo ti. E Xosé Guillermo ademais, será fundamental noutro encontro de Xela Arias cun novo creador. Foi el o que lle presentou ao escultor Jandro, que é un autor tamén vinculado a Nautilus. Jandro é o autor da escultura do vendedor de xornais Manuel Castro, que está instalada na Rúa do Príncipe de Vigo. A instalación desta peza estivo rodeada de polémica. Despois de realizalo o autor en poliéster nunha escola taller en Granada, a iniciativa propia, no 98, traina a Vigo, en 2002, mostra públicamente e falase dela nos medios. Chega a un acordo co Concello, sendo o alcalde o socialista Lois Pérez Castrillo, para facela en bronce e que se instale no espacio público. Pero os cambios do goberno municipal e a chegada á alcaldía primeiro do socialista Ventura Mariño, despois de Corina Porro, acaba coa escultura nun almacén, ningún se quere facer cargo dese encargo dun goberno anterior. Eso se recupera anos máis tarde con outro cambio de goberno, cando chega Abel Caballero á alcaldía, sendo tenente de alcalde nacionalista Santi Domínguez, que creo o máximo responsable de que se recupere a peza, para instalarse finalmente en 2011. Segundo conta Jandro, o Concello pediulle que modificara tanto a portada como a contraportada, deseñadas por ele por Xosé Guillermo. Na portada aparecía o accidente do Prestige e o titular Galicia berra nunca máis. E na contraportada, o poema Burla negra de Xela Arias, que comeza así: Marea, miseria, invade global Galicia. Colleita inepta de intereses financeiros. Burla negra. Jandro di que se nega a modificar nada, el díxome a min por respeto, por amor a Xela, pero conserva a peza original no seu taller, que é esa que estades vendo aí. E tamén conserva os correos que intercambiou con ela, onde queda patente o interese da autora, e vou citala textualmente, porque quede contento co traballo que están facendo. Finalmente, encargouse o deseño de outro xornal a unha axencia, foi o que se colocou na punta dos dedos do vendedor de prensa, no que xa é unha imaxe icónica das rúas de Vigo.
Xela quería levar a poesía á rúa como se leva unha escultura. Eu dicíalle, Xeliña, a poesía xa está no aire, lembra agora Jandro. E chegamos a que é a obra de maior envergadura que pon a dialogar a Xela Arias con outro autor, que é Tigres como cabalos, publicada por Xerais no 90, un proxecto poético e fotográfico que realizaron a medias a poeta e o fotógrafo Xulio Gil. É unha obra clave na traxectoria dos dous creadores e tamén un volume fundamental da cultura galega contemporánea. O que lle saía a Xela non era froito dunha resaca, era algo instintivo e inmediato. Non remoía o poema, era algo espontáneo. Nunca a vin escribir un verso. A poesía de súpeto aparecía. Resumiume Xulio Gil sobre como era a creación para a autora. Este volume foi desenvolvido de xeito paralelo ao inicio da relación persoal que mantiveron os dous autores que estiveron casados entre 1992 e 2002. A finais dos anos 80 eu estaba nun impás, penso que ela tamén. Rompíame a cabeza a facer algo cun poeta, pero non atopaba con quen. O encontro entre Gil e Arias produciuse finalmente no recital colectivo Os poetas de Vigo cantan en homenaxe á súa cidade, organizado en 1988 pola escritora María do Carme Krukenberg, e no que tamén estaba metido o director e autor teatral Maximino Queizán. Foi o 18 de marzo, celebrouse un 18 de marzo, e recitaron en riba do escenario do Auditorio do Centro Cultural Caja de Ahorros de Vigo Méndez Ferrín, Luz Pozo, Ramiro Fonte, Álvarez Cácamo. Xulio Gil resumiume, ali estaba todo Dios. Tamén estaba Xela Arias. Queizán contactara con Xulio Gil para facer as fotografías do acto. Nunha destas subiu Xela e recitou os seus poemas. Souben que atopara a quen andaba buscando. Gil cree lembrar algunha das poesías que escoitou ese día. Sei que os teus recordos de hoxe son todos como cascos de cervexa tirados pola rúa, recitoume de memoria. Había imaxes naqueles versos que funcionaban como un resorte en min, eran rabiosamente contemporáneos. Gil pediulle o teléfono da poeta Queizán e chamouna. Quedamos un día para ter unha conversa e esa conversa acabou durando 13 anos. A idea era establecer un diálogo no que ambos traballaron con bastante independencia. Recollese así no propio libro, no que os dous autores asinan un texto a modo de prefacio no que se di: fotógrafo e poeta propuxéronse facer cada quen 24 orixinais en cada seu medio e en cada súa respectiva soidade. Logo veu o intercambio e cada un deles traballou 24 novas creacións sobre os orixinais do outro. Iso foi o modo. E rematan: nin pés de foto, nin ilustracións ao texto. As 48 fotografías que dialogan cos 48 poemas de Xela Arias realizáronse ao longo de ano e medio. Segundo Gil, comezaron a traballar na idea prácticamente dende que se coñeceron. O libro, que tivo tamén unha versión en formato exposición, publicouse en 1990. Gil recordoume que daquela separaba moito en cada foto. Debuxaba o todo, partía da concepción ética da idea, finalmente levaba ao estudio. O estudio era un espacio que tiña naquel momento alugado en Teis, onde se realizaron todas as fotos en branco e negro, sen apenas elementos alleos aos corpos espidos dos modelos, todas persoas achegadas á parella. Unha das figuras que aparece espida nas imaxes é a da propia Xela Arias, aí a podedes ver. Aparece dunha forma totalmente natural, propóñelle que sexa unha das modelos e nin o pensa. Estamos en 1988 e a liberdade é total. A primeira lectura xeral que se fai do proxecto é fundamentalmente erótica. E que quede reducido a iso molesta aos dous autores. Yo me llevé muchas sorpresas cuando se puso el libro en la calle. Me llamó la atención algún rechazo particular que sufrí por el hecho de tener el morro de salir desnuda. Arias deixou no dito nunha entrevista do 93 publicada no Faro de Vigo, tal e como recolle María Xesús Nogueira na súa poesía reunida. Alí mesmo tamén decía: el erotismo non lo veo por ningún lado. Xulio Gil comigo foi máis vehemente. É que é unha estupidez, me dixo. Unha cousa que haxa sensualidade en algunha foto, outra é reducir Tigres como cabalos a iso. Eu penso que o libro se move exactamente por onde se movía a poesía de Xela, polos afectos e polo momento exacto que vivíamos. Non había retrovisor. Creo que sacamos adiante un proxecto extraordinario dentro da cultura galega, un proxecto absolutamente libre. O libro sae finalmente á rúa, entre outras cousas, grazas ao empeño persoal do editor, de Víctor Fernández Freixanes. Así mo dixo Gil, que recordaba incluso reticencias, mesmo por parte da Nalla, e a Freixanes defendendo a publicación. Creo que recordou
o presidente da Academia ao largo deste ano en varias ocasións. A mí tamén mo dixo. Efectivamente, había moitos presuizos, e algunha xente de ollada estreita escandalizouse. Pero eu entendín dende o principio que estábamos ante unha obra que trataba a transgresión e a beleza, unha lectura sobre a nova realidade que tiña que sair. Éramos moi conscientes do que íamos publicar, e xa que o publicábamos non o íbamos esconder. Así que preparamos, da man do deseñador Miguel Vigo, mesmo unha edición en tapa dura. A simbiose creativa entre a escritora e o fotógrafo estaba previsto que continuase alrededor do seu fillo en común, Darío, nacido no 94. Madre mía, falar agora aquí diante de ti desto. De feito, Gil chegou a documentar o embarazo e o nacemento do neno pensando nese proxecto, pero finalmente, tras ler os poemas que comporán o libro, Darío a diario, decide non participar na obra ao non atopar relación entre o que fixera un e o que fixera a outra. Si que fai a foto que se escolle para a capa do libro, na que aparece o fillo, ergueito, suxeito polas mans da nai. Fixémola cando Darío tiña 7 días de vida. Acababa de caerlle o esparadrapo do en Vigo. Aí está, andando. Esa foi tamén a miña declaración de intencións, que o pequeno camiñe só. Fora da fotografía da plástica, o máis grande interese de Xela Arias é pola música. 4 nomes clave neste apartado: Desertores, Alberto Conde, Antón Pulido Cid e Fernando Abreu. Aquí teño que citar a xornalista Teresa Cuiñas, que investigou en profundidade o achegamento da poeta á música ao longo de todo este ano. Ela recolle no prólogo de Xela Arias Cancións, que acaba de editar Xerais agora mesmo, hai uns poucos días, unha declaración dun amigo persoal da poeta, de Ciro Iglesias, totalmente esclarecedora. A nosa vida estaba nas rúas, nos pubs e na música, antes que na literatura. A poeta compuxo a finais da década dos 80 unha serie de letras para un grupo recén constituído daquela, Desertores. Formaban parte del un amigo da adolescencia, Juan Heredia, que era o baixista da banda, e mailo seu irmán Humberto, que era o guitarrista, entre outros músicos da escena viguesa. Ela asiste a ensaios e concertos, e nese contexto é onde xurde a posibilidade da colaboración. En 2 ocasións, eles acompañan en recitais con música improvisada. A primeira foi na edición de 1987 do Festival de Poesía do Condado, e a segunda só o guitarrista no Instituto Vigués de Coia. Ela, pola súa banda, escribiría as letras de Déjenlo caer, que me dejes en paz, coges el bolso, no soy yo, no te volveré a buscar, El desertor, do primeiro álbum do grupo, El desertor, que do ano 91, e de Para tu fuego, Soy un puñal, Embriagado de ti, e que querrá, incluídas en El vicio de la carne, do 94. Outros temas, como Nen Alcohol, permaneceron inéditos hasta este ano, que se recuperaron. Xulio Gil dixolle a Teresa Cuiñas que el creía que aquelo fora un divertimento. De feito, non volveu escribir máis cancións, lle dixo. Cuiñas recolle no prólogo de Cancións a través dunha entrevista de Juan Carlos Álvarez publicada en Faro de Vigo no 94 o perfectamente que a poeta diferencia entre escribir letras para cancións e escribir poemas. E citoa: «Tienes que estar pendiente del ritmo. Cuando yo lo hacía, tenía como premisas que la letra debía ser simplona y la temática fácil. Cuando escribes poesía sabes que el que viene no lo has llamado, pero en la música es diferente. En este sentido, los grupos se dejan comer el coco por la industria y se venden porque plantean la música como algo para ganar dinero. Es algo muy peligroso». E segue: «Siempre he tenido claro que no era algo de lo que iba a vivir, porque de esa forma se corría el riesgo de prostituirse al depender de ello para comer. Tuve claro que tendría otra vía para comer y que la literatura sería mi territorio libre». Sobre o seu último libro, Intempériome, chegou a traballar con 3 compositores: Alberto Conde, Antón Pulido Cid e Fernando Abreu, que xa mencionei. 2 desas adaptacións musicais foron estreadas antes da saída á rúa do libro. A terceira quedou inconclusa, pero editouse este ano, en forma de disco, con versión, ademais, tamén en riba do escenario, dirixida por Abelino González e protagonizada por Mónica Denut, baixo o título Vencerse é cousa de se tratar. No caso de Alberto Conde, compuxo unha peza musical completa de 3 partituras, da que só houve unha única posta en escena en Pontevedra, en maio de 99, esa foto que tedes aí. É unha das poucas fotos, eu creo, nas que se pode ver a Xela Arias nesta faceta acompañada dun músico
É unha foto bastante rara. E sinalaras en todas as referencias hasta este ano como celebrada na Praza da Leña de Pontevedra, pero bueno, Ramón Rozas este ano rectificou a información, tamén serviu para eso este ano, non? Publicando a foto que é de Miguel Vidal e que demostra que tivo lugar nos portais da Praza da Ferrería. A Conde, neste diálogo continuo, a Conde, a poeta escribiralle un texto para o seu disco Celtrópolis, do 99. A segunda versión musicada de Intemperium chegará da man do poeta e compositor Antón Pulido Cid en 2000, no palco do Paseo da Corredoira de Tui. Un dos músicos que participa nesa proposta é o clarinetista Fernando Abreu, co que realizará un terceiro intento, inédito hasta este ano, porque a sorprendeu a morte mentre traballaban na idea. Ficaron, sí, as grabacións dos recitados que ela realizou e que el gardou. No fondo, teño que recoñecer que me sinto máis influída polo mundo do rock and roll ca polo dos poetas galegos, poñamos por caso. Isto dixo a poeta, para zanxar calquera tipo de dúbida, en La Voz de Galicia no 86, segundo recolle Teresa Cuiñas no seu artigo de Luces. E, bueno, vou rematar poñéndolle un engadido, con permiso de Belén, porque hai que poñerlle un engadido a esta aproximación á análise da conexión de Xelareas con outras artes, que sería un epílogo conectado directamente con todo o que pasou este ano. Porque a conmemoración supuxo unha redescoberta da poeta dende distintos ámbitos. É de supoñer que lle tería gustado ver os dibuxos, deseños, collages, cancións que se pariron inspirándose nela e na súa obra e que conectaron con artistas contemporáneos. Bueno, Bragado fixo en redes sociais un traballo ímprobo, recollendo prácticamente todo o que xerou o ano Xelareas. Teresa Cuiñas dixo que era unha xeografía monumental, non? Pois prácticamente está todo aí. De entre todos estes diálogos artísticos, de entre todos eles, eu quedome con Palabra en Temperie, que editou Bahía Edicións, de aí este collage que tedes aí, que é o título que publicaron a medias a poeta Emma Pedreira, ilustradora e música Laura Romero. As dúas mesturan o seu traballo co da poeta homenaxeada, dando como resultado unha das obras máis singulares de todas as que se teñen publicado recentemente. Unha biografía poética que remata por enriba cunha playlist que penso que sería moi de gusto de Xelareas. Está pequena agora. Nesta obra inclúense uns versos definitorios e definitivos sobre Xelareas. Ler todos os libros do mundo, escoitar todas as músicas, despeitearse bailando, vestir de coiro e vaqueiros e non sucumbir aos espellos e á desilusión. Gracias. Bueno, moitísimas grazas. Isto último xa me emocionou totalmente. Pois agora creo que vai a pechar este acto, no? E o presidente da Academia, Víctor... No? Ah, perdón. Ai, que me perdín. Que é moi habitual en min. Mellor ti, Marilar, que estás máis ao tempo. Sempre nestes simposios temos unha parte que son os relatorios, que son maravillosos. Quero lembrar tanto as persoas que están aquí como a xente que nos está acompañando no streaming, que os relatorios serán publicados no boletín da Real Academia Galega. Entón, aínda que aquí pois foron versións máis curtas. E entón, cada un dos días, ao final, pois hai algo un pouco diferente. O primeiro día foi un recital de Xela, no que, por certo, participou Emma Pedreira, que creo, ou como din en todas, se non me engano, e vaya, creo que non me engano, que é autora do collage. Laura é autora das ilustracións, bueno, sabe a editora aquí. O fixeron en común, digo porque entón todo está relacionado, non? A semana pasada estiveron aquí as
músicas maravillosas da Banda da Loba, que sabedes que este ano fixeron tamén teñen un disco con poemas non, este ano non, xa tiñan antes de que a Academia decidira dedicar as letras a Xela, Andrea, Marcela, Inés, a Banda da Loba, tiña musicados poemas de Xela Arias. E entón, hoxe, temos a sorte de contar con María Yáñez Anllo, que fixo, entre todas estas cousas que se fixeron este ano, por parte da Academia, está esa serie maravillosa da palabra esgazada, e foi María que a realizou, entón, pois ela vai presentar e vai nos mostrar unha selección. Moitas grazas. Quito a máscara, deixa... Ti quitache, non? Quito. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos. Nada, un placer estar aquí de novo. Moitas grazas ademais pechando o simposio, que é casi como pechar o ano, Xela, non? Pois eso, grazas por convidarme a participar e grazas sobre todo por convidarnos a facer este traballo, non? Por confiar na produtora Mírame Mira, que a produtora confiou en min, e entre todos armamos un pouco este experimento, que para a Academia non deixaba de ser un experimento, porque era a primeira vez que se abordaba neste formato a divulgación da personaxe que se dedicaba ás letras galegas, que era unha serie para internet, para ser difundida en internet. Nun ano no que, este ano penso que todo o mundo concorda en que foi un revulsivo traballar o Día das Letras cunha figura como a de Xela Arias, non? Pola presencia social que acadou, polo interese que xerou en públicos que, igual de outro xeito ou con outros homenaxeados, non estaba tan activo. Aquí creo que se demostrou que hai unha sociedade interesada en coñecer estas figuras e traballar con elas, e que este achegamento divulgativo, que a xente empatizou moito un pouco non só coa literatura de Xela, senón tamén coa súa biografía e con todos estes aspectos tan poliédricos da súa figura. Entón, eso, que a RAC quixese sacar adiante un formato audiovisual como este, penso que completou esa vocación de chegar a públicos novos a través de novas canles. Nos mentres estábamos grabando alá a principios da primavera deste ano, porque foi todo ademais así bastante rápido, nos decíamos así medio de broma que isto podía ser tranquilamente unha serie para HBO ou para Netflix, que aparte agora levanse moito estas series como biográficas tamén, non? E, bueno, malía pouco tempo, obviamente a diferencia de recursos cunha serie de HBO ou de Netflix é grande, pero nós tiñamos o recurso máis importante de todo, que era precisamente esa sociedade viva disposta a acoller e a interesarse pola figura de Xela, e sobre todo tiñamos a proximidade de toda a xente que a coñecestes, desde a familia, que lle agradecemos un montón a súa colaboración, Freixanes, a xente de Xerais, Xulio Gil, todos os poetas e os artistas cos que ela colaborou, e sobre todo tamén xente nova que a leu e que se achegou a ela, e que a través desa xente nova tamén un pouco buscamos a súa ese achegamento, contando con iso, e sobre todo contando coa xenerosidade dos testemuños que nos falaron dela, e coa diversidade e riqueza do material multimedia, digamos, que había en torno a Xela, como todo o mundo sabe, había centros de fotografías, pero tamén entrevistas de vídeo, entrevistas na radio, entrevistas en xornais. Entón, podemos contar non solamente coa voz, con ese retrato polifónico da xente que coñeceu, senón tamén coa súa voz en primeira persoa, tanto literalmente en formato de radio ou televisión, como nas entrevistas ou textos que ela deixou escritos menos literarios e máis referidos á súa obra e á súa maneira de ver o mundo. Entón, foi toda unha viaxe a chegarse a este universo a través de toda esta xente, e ter a sorte de ter todo ese material. A serie divídese, non sei se hai alguén aquí que non avise,
Divídese en 6 episodios, cada un deles un pouco afondando nun aspecto desa biografía, desa vida, desa obra, sobre todo, e desa conexión con distintos ámbitos artísticos. Primeiro, bueno, quixemos achegarnos ás orixes, nun capítulo que a mí me gusta especialmente, que se chama Lugo, Vigo, e esa primeira parte da súa vida na que se mostra unha nena que nace na aldea, pero que chega enseguida á cidade sen perder esa raíz forte que tiña co rural de Lugo, neste caso, e sobre todo esa chegada a Vigo, a un Vigo tamén que ese Vigo de aluvión, ese Vigo duro dos anos 80, que tamén un pouco marca xa o que imos ver a continuación. Tamén foi, para mí, un dos máis interesantes tamén é o capítulo da traducción, do traballo de edición e demais. Eu creo que iso, aí sí que, despois de falar con toda a xente do mundo da edición pioneira, do mundo da edición nos anos 80, con Xulián Maure, con coa xente de Xerais, etc., aí sí que dixen, aquí hai unha serie, pero de ficción. Dixen, hai unha serie tipo, eu faría como un Mad Men, pero así nos 80 e no mundo editorial. E sería moi interesante. E deixo aí a idea, igual nunca se fai, pero vamos, hai moita historia que contar aí desa xente pioneira que estaba, digamos, inventando a maneira de editar, de traducir, de facer cultura na Galicia autonómica, non? Bueno, despois abordamos a súa poesía, abordamos esta parte interartística que tamén explicou Belén, abordamos tamén un capítulo especial a súa relación con maternidade, con Darío, a través da obra de Darío a diario. En un último capítulo abordamos pois esa como cal foi o seu legado, non? E aparte ese último capítulo titulámoslo Quedas en nós, porque me parecía un título precioso, aquel que Valentín Arias lle puxera cando se fixo aquel libro de homenaxe no aniversario da súa morte. E tratamos de ver un pouco cal é ese legado, cal é esa trascendencia e que queda de Xela Arias, sobre todo tamén nas poetas novas que recollen un pouco esa herdanza dunha muller que foi pioneira no que facía, que abriu un camiño sen o que non se entendería seguramente ou non se produciría tal como se produciu moitas voces novas que vimos despois. A serie, foise publicando semanalmente en abril e maio, nas semanas previas ao Día das Letras, un capítulo por semana. A día de hoxe, ainda mirei esta tarde, levan en total os 6 vídeos 66.000 reproduccións en YouTube, que non está nada mal. Tamén se emitiu na televisión en Galicia, nun horario bastante raro, co cal eu creo que tivo bastante menos audiencia na televisión de Galicia que en YouTube. E polo que me contaron, bueno, nos institutos funcionou superben, non só a nivel cuantitativo de cifras, senón que, bueno, amigos profesores contábanme que realmente a rapazada no instituto conectaba moi ben, entendía, gustáballe ese achegamento, gustáballe a serie, gustáballe ese achegamento á súa poesía e a súa vida. E coido que conseguimos eso, malias dificultades, bueno, era a primeira vez que facíamos algo así neste ámbito, e malias dificultades que supón o formato, non? Ter que adaptarse a unha duración, evidentemente deixamos de 20 e pico entrevistas que gravamos, deixamos fora moito material, pero bueno, neste traballo de síntese eu creo que conseguimos algo que a mí me preocupaba, que era contar con profundidade a figura de Xela. Contar todo, máis ou menos, pero contar con profundidade moitas cousas grazas á profundidade das testemunhas que conseguimos, das entrevistas, e trasladar ideas tan contundentes como as que Xela Arias tiña sobre tantas cousas. E, bueno, como non pode ser de outra maneira, sendo un traballo da academia, pois queríamos que fose un traballo riguroso e que tivese ese nivel de profundidade que é o que tamén conecta coa xente, que non fose algo superficial. E ben, o que imos ver aquí é falando de superficialidade, de resumir e de demais, fixen un pequeno resumo de 8 minutos, vale? A serie son 6 capítulos de entre 12 e 15 minutos cada un, e estes 8 minutos condensan eses 6 capítulos, pero creo que funciona narrativamente para abranguer un pouco todos eses 6 aspectos que abordamos na serie. É un petisco do que se pode ver na serie, que tedes a vosa disposición aínda en YouTube. E máis nada, moitas grazas por
por todo, porque foi a verdade un privilexio poder participar neste proxecto e quedamos moi contentos coa experiencia e grazas tamén a toda a xente implicada en facer deste ano Xela Arias un ano tan especial. Eu creo que se recordará durante moitos anos este ano estas letras galegas de 2021 dedicadas a Xela Arias. Gracias. Vin unha árbore no canto dunha lúa preñada de soños. Burato baleiro, que sen escaleiras ven para fuxir. Todo tobogán, todo territorio inexplorado. Xela naceu aquí cerca, na Escola Granxa de Barreiros, onde daba clases meu pai. Era unha escola de espírito galeguista, que o primeiro que quería ensinar ao seu alumnado era como traballar a terra e tamén como criar os animais, non? Ela nace aí, nese contexto, non? Nun ambiente que para nada é o ambiente dos 60 da ditadura. Nese sentido, a súa infancia xa foi unha infancia nun territorio moi diferente ao que podemos ter calquera de nós. Xela chega a unha cidade absolutamente convulsa. Xela chegou un momento en que non quiso, sacou o bacharelato e non quería máis, non quiso máis. E entón, dixen, bueno, pois que veña para Xerais, porque vamos a necesitar xente en Xerais, que vamos a coller un local novo, e entón ela pode nos axudar moito porque está afeita, non, ao galego. Supoño que debo reconocer que son unha privilexiada. Que son unha privilexiada porque escribo desde que recordo, non? Pero para publicar sí que fui privilexiada desde o punto que traballando en edición Xerais estaba máis cercano a calquera tipo de contacto, non? O traballo de Xela foi fundamental para fixar a lingua literaria galega. Ela loitou moitísimo para que o galego estivese en pé de igualdade a calquera idioma do mundo, non? Eu teño dela unha idea de profesionalidade, responsabilidade e precisión. Traballaba con moito amor á lingua, moito coñecemento da lingua. Ao ir traducindo ao galego, estáse creando un patrimonio de lecturas galegas, non? Si se len en portugués, está moi ben que se len en portugués, pero quero dicir que se escapa de seguir creando ese patrimonio, non? E penso que é importantísimo crealo, é dicir, abondar nel, non? Pasar todas as máis cousas posibles ao galego para que o galego siga recollendo esa categoría que necesita, non? Creo que o que realmente influiu a Xela na súa estética, na súa creación, e xa desde moi cedo, xa desde os seus primeiros poemas, foi o ambiente urbano que ela coñeceu, creo que podemos dicir que descubriu cando se instalaron en Vigo. A escena dos anos 80, na cultura, na música e na poesía tamén moi en especial, era unha cultura moi viva, moi dinámica, moi enérxica tamén, na que xurdían proxectos, moitos deles alternativos, efémeros, a cultura dos fanzins, das revistas, pero tamén das páxinas dos suplementos dos xornais. Ela que se consideraba unha poeta sin xeración, ela non se escribía o grupo de poetas vigueses do seu mesmo tempo, que forman parte da xeración dos 80. Se escandalizo interior de roto peixes, lubinas, caranguexos, é que teño o corazón de auga derretida, desbordando vasos e piscinas, e veñen as augas toando como corsarios dos mares da palabra. E logo está tamén ese interese por experimentar coa combinación entre imaxe e texto, entre fotografía e texto,
que é a base do libro e tamén da exposición Tigres como a cabalos, a comezos dos anos 90, con Xulio Gil. Tíralle as súas tristes fábricas de exércitos inoculados de acomodos. Éntraos, sai de ti, e tíralles os cadáveres da preguiza. Acorda doutros erros, as victorias, as caídas e os despistes, que en ti fixeron ollos de tempas e dos dedos. Nega o medo, dá a túa risa. Arrima os días e na punta alta do odio coloca, xunta a min, o necesario desespero. Darío a diario. Invasión que se me convén fantástica. Invasión sen ocasión. Invadiúseme a vida de coeiros e biberóns, de roupiñas pequenas e xoguetes de colores, de risas, choros, agarimos, agarimos. Busco o modo de te acompañar sen estorbo, que sexas o meu carón, feliz e creador de ti e mailo mundo que apañes. Eu creo que de Xela Arias se dixo moitas veces, ou eu lin en varios sitios, que era como unha especie de ponte interxeracional, non? Non diría, esta poeta parecese moito a Xela, ou esta outra, pero creo que se Xela non estivese, non se faría certo tipo de poesía. As mulleres, e sobre todo as mulleres novas, eu vin entusiasmo, non? E, ademais, eu creo que é algo que, digamos, agora, a xente que ao mellor non a leu, está descubrindo que fala como se estivese escrito agora. Sobre todo era unha autora que foi capaz de trazar un camiño propio e universal, non, que iso é moi importante, un camiño que vai trascender o tempo, sen dúbida ninguna, que a resitúa ao longo dos anos, que pode haber miradas constantes sobre a súa obra que a fagan cada vez medrar, non? Se eu penso agora, digo, que diría, que pensaría ela con todo isto das letras? Que diría, Xela? Algo dixo no poema de Rosalía xa. Eu aí fago unha lectura... Bueno, ela aí algo advertiu xa. A de quen comprende non é palabra feliz. A de quen transmite é terminoloxía útil. Se na vida cotea o balazo non reventan estourido e estupidez, pouco importa intelixencia ou sentimento. Inmaculábante, eras necesaria. Inmaculante, es o principio da camiñada. Mira como así rabenan, rematan esgotando o teu dereito a reventar. Nada novo, Inmaculada Rosalía. Tal sempre mulleres confinadas na construción doutros. Comprendes? Revolves echarme contra ti. A de quen comprende non é palabra de feliz. Ben, deixa claro aí, non é?
Bueno, non é doado agora dicir nada despois de ver as imaxes que nos presentou María e o seu equipo e despois de escoitar a Xela, non? E os que convivimos con ela e os que vivimos con ela, pois non é nada doado dicir nada. Hoxe estiveron aquí e doulle moitas grazas a Ana Luna, ao compañeiro Manuel Bragado, que viviu tantas horas con Xela, a Belén, as Beléns, a Belén López e a Belén López, pero a editora, que conduciu tamén esta sesión, e tamén a María Yáñez, que nos acompañou durante todo este tempo nesa experiencia que fixemos efectivamente e que continuaremos, María, xa o sabes, en próximas edicións do Día das Letras Galegas. Digo que este ano foi un ano extraordinario, eso é certo. Foi un ano extraordinario pola figura de Xela e polo xogo que nos daba a figura de Xela. Non todos os anos imos ter a oportunidade de que nos visite e de visitar a memoria dunha autora como é o caso de Xela Arias e ademais tan próxima a nós, porque ademais da calidade literaria, Xela respira con todos nós, é dicir, os que compartimos o tempo con ela, os que limos a Xela, os que discutíamos con Xela, podemos hoxe falar de alguén que está tan vivo e tan próximo como os alumnos e alumnas dos institutos e dos centros docentes que este ano descubriron unha autora que respiraba como a eles, que miraba como a eles, que sentía as preocupacións que podían sentir eles. E iso é algo que as letras galegas necesitan, que a literatura galega necesita e ademais é unha prova da nosa forza e da nosa vitalidade. Xela Arias demostra que as letras galegas son unha realidade viva, activa, que se transforma e que dialoga coa contemporaneidade. Eso foi o que intentamos cando a Academia reflexiona sobre que figura adicarlle o Día das Letras Galegas, non o fai improvisando, e de feito os debates ás veces son longos, demorados e profundos. En este caso escollamos unha persoa que podía conectar moi ben con ese tempo ao que facía alusión Manuel Bragado, eses anos 80-90 que foron anos, decía Rafael Dieste, que os anos da República foran anos de moito entusiasmo. Eu creo que eses anos foron tamén de moita ilusión, de moito entusiasmo, onde a xente participou consciente de que estaba construindo un edificio. Por iso, para nós, para a Real Academia Galega, a figura de Xela Arias nos permitía viaxar a ese tempo, reivindicar ese tempo, reflexionar sobre ese tempo e instalar no noso canon, na nosa memoria da literatura contemporánea. Grazas, Xela, ali onde esteas, polo que nos deixas e, sobre todo, pola oportunidade que tivemos de demostrar tamén ao mundo e demostrámonos a nós mesmos unha lingua viva, activa, disposta a discutir ca contemporaneidade e a instalarse nas formas, nas preocupacións, nos horizontes do século que estamos a vivir, que é o século XXI. Tampouco é doado, supoño, que para Amparo e para Darío e para os irmáns que hoxe nos acompañan e que tamén viviron este ano dun xeito moi especial, tampouco é doado despedir o ano. Non o despedimos porque isto queda aquí, agora forma parte xa de nós e ademais o que ocorre que nos institutos, nos centros docentes, na xente, nas editoriais, nos medios de comunicación, na sociedade no seu conxunto, pois Xela xa forma parte de nós e forma parte dese diálogo. E sobre todo descubrir ese diálogo, porque non é unha autora que faga concesións doadas á comunicación, é dicir, é unha autora que se enfronta á literatura, como ela decía, como un territorio de liberdade e, por tanto, é un territorio onde ela quería ser que ninguén o contaminase con outro tipo de necesidades que temos todos para poder vivir. Nese aspecto, Xela era moi consciente de por que escribía, de como escribía e en que condicións escribía. A min gustaríame que, non sei, que Amparo, sabendo, hoxe hai aquí varias presenzas, unha delas é a de Xela, que nos acompaña, outras son os irmáns de Xela, algúns están aquí e outros están pois no streaming.
Esta Darío, que además de esa fotografía, de ese espido espectacular, este Amparo, esta Valentín. E eu non quero esquecer a Valentín, que foi o meu primeiro editor, e ademais era unha persoa... Valentín era o exemplo, e aquí moitos o coñecimos e o tratamos, o exemplo de como axudar sempre. Se había que botar unha man, ali está a Valentín. Para todo. Fora para axudar a poñer en marcha e avanzar co PSG, ou fora para editar e axudar e aconsellar e corregir e hasta poñer en galego libros que andan por aí de autores e que é Valentín o autor deses libros. E el non o asinaba e decía, non, deixos a eles que anden. E Valentín os traballaba. Algún deles levou algún premio nacional por aí. Bueno, non vou entrar en detalles, que esos son os segredos que os editores nos levaremos á tumba. Ben, Amparo e Darío, a nos gustaría que, se sodes capaces de facer un resume do que foi este ano para vos. Pois para nós foi moi especial, como se pode imaginar. Primeiro porque foi un recordatorio que mesmo para nós, cousas que estaban olvidadas, pois agora as temos presentes, non? Bueno, un ano moi especial, moi contentos porque a xente volcouse, toda a xente traballou e fixo cousas moi cariñosas e para nós foi moi satisfactorio, non? Eu non teño máis que dar as gracias e nada máis. A ver, Darío. Bueno, a min pouco me queda xa por engadir, pero que efectivamente para toda a familia foi un ano espectacular, moi emocional tamén. Só así se entende que antivéramos de festa en festa casi todos os días dun lado para outro, pero con moitas ganas, a verdade. E por engadir un pouco máis, pois ademais de contentos, pois tamén foi un ano necesario para a familia, para que quedase un pouco a figura tanto da miña nai como de Valentín, como eu. Así que contentos, satisfeitos, pois tamén contentos de que remate o ano, de que quede e de que sirva pois un pouco para servir incluso de guía para futuros anos que teñan pois o impacto que tivo, por lo menos, por suposto para nós, pero tamén para toda a cultura do país que tivo este ano. Así que non podemos estar máis contentos. Pois despois da memoria de Xela non hai máis nada que dicir. Moitas grazas pola colaboración, os que estiveron hoxe, os que estiveron antes, en sesións anteriores. Aínda nos queda darlle punto final á Primavera das Letras, que este ano temos tamén moita participación de colexios, etc., a pesar da pandemia, pero as novas tecnoloxías e o entusiasmo estivo por riba de todas estas cousas, pero deso xa falaremos. Moitas grazas aos que estades aquí e aos que nos acompañastes a través da tecnoloxía do streaming. Moitas grazas.